Ola a todos, benvidos de novo a Laretando, que hoxe temos con nós a comunidade en galego máis grande da rede, que con esta pista creo que xa vos dou bastante información, que é Orgullo Galego, e temos con ele un dos seus creadores, pero así dicilo, que é Borxa. Borxa, moitas grazas por vir a Laretando. Graciñas a vos. Eu quero que me digas así, pois, para a xente que eu creo que bastante xente sabe que é Orgullo Galego, pero, bueno, para a xente que non saiba que é Orgullo Galego, que expliques un pouco o que facedes vos en redes. Pois, Orgullo Galego é unha comunidade, vamos a definir así, unha comunidade en redes, en lingua galega, pois que divulga pois, sobre a lingua, a cultura, as tradicións, un pouco da actualidade, ou seja, non é un tema só concreto, sino que, bueno, ao final é iba a decir atrápalo todo, non? Pero toca moitos temas, non? Pero sobre todo eso, centrado todo o tema da divulgación pois, da lingua, da cultura, tradicións, eso, incluso tamén temas de actualidade, non? Eu quero tamén así que nos expliques un pouco como comezou todo. Pois foi un pouco, claro, porque o que é agora Orgullo Galego non ten nada que ver, non? Co que foi. Eu, pois un día dixen, podíamos facer unha páxina non en Facebook na que pudiéramos divulgar pois un pouco, bueno, nosas inquedanzas, non? Ou pudiéramos tamén falar pois o noso traballo a nivel social en distintos campos que tiñamos nese momento, non? Entón eu comentei ao meu compañeiro Anxo e, bueno, fixemos unha conta de Facebook e empezamos aí, pero, bueno, empezou un pouco, pois xa digo, publicando, eu creo que non lembro cal sería a primeira publicación, pero igual foi unha foto nun festival ou algo así. Incluso as primeiras publicacións que tiñamos eran vídeos grabando un botellón, Sí, foi un pouco moi... De feito, é o que quería comentar, que ao principio, que agora sí é unha conta seria e tal, pero ao principio había bastantes chorradas aí polo medio que... Moitas, sí. Sí, de feito, eu sobre eso teño unha anécdota moi guai porque nun instituto o ano pasado, non? Dicía unha profesora, eu seguía vos en principio, pero eu ao principio non confiaba de todo na página. Eu pensei que era algo que creara a Xunta de Galicia para conseguir seguidores, así un rollo estilo Gadis, e logo empezar a meternos propaganda. Logo xa vi que vos reconducistedes un pouco máis e xa foi un pouco máis serio. Xa vos festes guiando porque... Sí, xa fomos máis guiadiños. Además, non vos pasaba que así as fotos máis chorras ou así eran tamén as que tiñan máis... Sí, é que, e iso é algo que ainda sucede agora, non? Pero daquelas, igual collías, estábamos tomando nunha terraza, subías unha foto dunha estrella Galicia, e de golpe tiña, pois non sei, 5.000 likes, 10.000 likes no Facebook, ou 20.000, e logo subías algo un pouco máis serio, e tiña, pois, 100, 200, 300, era como, eso, pois, as publicacións canto menos traballadas, digamos, máis funcionaban, ainda que logo, claro, a mí tampouco me convencía estar así e tal, entón fomos un pouco correxindo, digamos. A mí unha cousa que me gustaría saber é que creo que nunca vos preguntaron así en entrevistas é como vos coñecestes Anxo e ti? Pois, bueno, aínda que nos empezamos con Orgullo Galego en 2016, nos coñecímonos xa polo activismo político, pola militancia política, e xa, pois, diría que no 2012, 2013. Entón, dende aquelas, tiñamos contacto diario, incluso xestionábamos algunhas contas a nivel político, social, etc. Entón, como falábamos seguido sempre, pois, todo iso foi levando a isto. Pero xa digo, coñecímonos pois 5, 7, 8 anos antes de Orgullo Galego, sí. A mí, así que quero saber un pouco que vos motivou, no sentido de dicir, pois vamos crear unha conta que faga desto. Que foi o motivo que dixo, imos facelo? É que naquel momento, claro, como nos compartíamos espazo a nivel político, non? Pois sí que queríamos pois intentar darlle a esas actividades que facíamos a nivel político, darlle un pouco máis de pulo en redes sociais. Entón, dixemos, podemos crear unha conta en Facebook na que publicásemos e todo, pero de paso aproveitar e ir metendo pois actividades, charlas, conferencias, seminarios formativos, etc. Entón, digamos que a motivación principal foi esa, non? Foi crear unha conta, porque daquelas o Facebook ainda era o que máis funcionaba, non? Entón, foi un pouco por ese motivo, pero, bueno, logo, claro, as cousas foron indo cara a outro lado. A ti como recordas eses inicios, cando empezou toda, e de repente aí crecedes, non sei, como foi, como recordas? Claro, é que nos no inicio dixemos, a ver se podemos crear unha páxina de Facebook na que o obxectivo fose crear
unha comunidade de 10.000 seguidores, xa en plan algo objetivo a longo prazo, non? Isto empezáramos en xuño e dixemos, vamos a poñernos un ano para chegar aos 10.000 seguidores, pero claro, eso acadámoslo, eu creo que fora nun mes ou algo así, entón foi todo moi rápido, foi disparado, entón, claro, eu lembro que, a ver, eu sabía que podíamos acadar, non, 1.000, 2.000, incluso 5.000 seguidores, pero non agardaba eso, entón foi un pouco inesperado totalmente. Eu, de feito, eso que comentábamos, como ao principio eran publicacións moi de andar por casa, pero non agardabas así unha recepción, non? Pero bueno, a verdade que foi moi sorprendente, non agardábamos, pero para nada. Entendo que eso tamén vos motivou a dicir, bueno, pois ora habrá que seguir, porque claro, con esta xente que temos agora aquí... Sí, de feito, eso foi un pouco que nos levou pois, a 2018 a abrir Instagram e pouco a pouco ir abrindo outras redes máis e como decía antes, eso, pois intentar darlle un pouco máis de seriedade á conta, non? Porque, bueno, ao principio era moi así, eso. Ademais, naquela 2016 non é que houbera moito contido en galego en redes, creo eu. Había algunhas cousas, non? Pero non houbo, digamos, non había este boom que houbo, sobre todo, dende a pandemia, pero sí que había contas, non? Eu tampouco seguía moitísimo, seguía en Facebook, grupos de Facebook destes, que había de todo tipo, pero non había gran contido, non? Entón, daquela xixamos, bueno, vamos a intentar xerar unha comunidade na que o galego fose, pois, eso, o piar principal, non? Xa digo, había contas en YouTube e todo iso, pero non algo tan asentado como hai a día de hoxe. Credes que vos tamén motivastedes a que agora, ou, bueno, que despois a xente se motivara, ou se animara a crear contido en galego en redes? Que fostes aí un pouco a inspiración? Pois non o sei, a verdade, que algunha persoa así que nos ten pedido pois consello, non? Para, bueno, quería abrir unha conta en galego, un pouco, pois, se nos podedes dar consello, entón, nese sentido, sí que hai xente que consultou, tanto como inspiración, non sei, porque, claro, algo moi... claro, molaría, a verdade, pero sí que, claro, é algo como... que o terías que tomar moi en serio, porque se xa estás inspirando a outra xente, non? Pero é unha responsabilidade de algún xeito, pero non sei se é ese punto, pero sí que xente que nos consultou, nos pediu... E que consello te darías a alguén que queira abrir unha conta en galego? Pois o primeiro, o fundamental, que eu creo que é o piar fundamental, non, de Orgullo Galego, é a constancia. Eu creo que tens que ser constante. Non serve de nada se comezas publicando moito todos os días, mañá, tarde, noite, se logo dentro de 6 meses, un ano, non vas seguir así, non? Entón, a constancia, con uns objetivos realistas e logo, sobre todo, pois, facendo convencida ou convencido pois, do que queres facer, non? Que o idioma non sexa un atranco nin o que che vayan a decir nos comentarios, porque sí que che van a decir, pero eu creo que se ti estás convencido do que queres facer, é un paso xa moi importante. De feito, falando agora do idioma, fai pouco subiches as historias de Instagram. O sea, queixabaste un pouco porque iso, vos ás veces subides contido a redes pois dicindo a forma correcta, dicir alguma forma en galego, ou expresións, frases que xa non se usan, ou volvedelas a traer. E claro, sí que te queixabas de que hai xente que di, bueno, é pa que? En plan, como de que prefiro falar un galego mal falado, e iso, non sei moi ben... Claro, é que eu son dos que penso que a hora de lanzarte a falar galego, eu creo que da igual como fales, mal, ben, regular, o importante é lanzarse, falalo, e logo, coa fala xa vas ir mellorando pouco a pouco, non? Eu creo que eso é unha aprendizaxe continua, todos cometemos erros. Agora ben, eu creo que iso non ten que servir como unha excusa para autoconvencerse de que, bueno, da igual que fale mal, isto é así, e xa está, non? Eu comentaba nesas historias, precisamente, se ti tes un fillo, unha filla que está aprendendo inglés, non lle dís, da igual que aprendes mal o inglés, non o mellor, é importante falalo, non? Motívalo para que vaya mellorando o seu idioma, bueno, ese idioma que está aprendendo, non? Entón, eu creo que o galego é algo semellante. Ti podes lanzarte a falalo, pouco a pouco, mellor ou peor, non pasa nada, todos falamos con erros, pero logo tamén ir traballando un pouco para mellorar o léxico, non? É que claro, é que dicías ti, o galego, como que a xente lle dá mal, ou se lle dá igual, ou incluso se enfada, se lle dis, no, en galego, pois dis así, para en cambio, con inglés ou con outro idioma, no, aí non pasa eso. Sí, de feito, claro, a xente di, pois, eu nunca escoitei eso.
claro, para ti, non, quero dicir, non todo o mundo somos filólogos, filólogas, quero dicir, porque ti digas algo dun xeito non significa que sexa así. Moitas veces usas o argumento tamén, non, que na miña casa sempre se dixo así, bueno, pero eso non é un argumento de peso, non? Porque eu sempre, eu comentaba nesas historias, a xente maior xa fixo moito no seu momento para seguir conservando o galego, pero viviu nun contexto moi complexo onde non puderon estudar o galego e onde os castelanismos penetraron moitísimo, non? Entón, eso non implica pois, que falemos ben sempre o que algo que digamos ou que descoñezamos non significa que eu descoñeza algo non significa que non exista, non? Entón eu creo que, claro, a min é algo que sácame de quicio, verdad? Sí, que ¿no? te digan esas cousas, sabes? Porque aparte non estás... Eu vexo moito, por exemplo, co digo, non? Pois eso, bueno, primeiro machacan con que eso é galego normativo, e cando moitas veces non é galego, e logo, pois eu non penso falar así nunca e tal, cando están dando consellos, non te están obrigando a falar así, non? Entón, eu creo que todo o que axude, non, a poder mellorar túa fala, pois, benvido sexa, non? Sí, toda a razón. Así un pouco, bueno, entre as temáticas que falades está, pois, por exemplo, sei, historia, música, o tema da lingua tamén. Non sei cal foi así o criterio que escollistedes para elixir pois, esas temáticas e non outras. Non sei así en que vos basastedes. Principalmente o que nos pedía a xente, non? Porque a xente iba mandando moitos consellos, podíades publicar isto, ou podíades falar desto, ou incluso moitas profesoras e profesores, podíades falar desto porque nos interesa moito para logo tratar en clase. Entón, había así que unhas temáticas que eu sí que quería tocar, non? Que era, sobre todo, o relacionado coa historia, coa mitoloxía e todo iso, non? Coa lingua non tanto, porque tampouco son un experto nese nivel, non? Pero logo a xente pois, iba dando consellos, iba facilitando cousas, entón, bueno, pois, recollendo un pouco esas ideas, non? Pero fomos configurando todas esas temáticas, non? E de todos os temas, cal é o que máis che gusta a ti? Pois, historia ou mitoloxía. Eu non teño moi claro, eu creo que historia. Sí, historia, porque eu do que máis coñezo un pouco máis, entón, é no que me sinto máis seguro, aínda que logo eso non implica que non se vai a xerar moitísimos conflitos en redes, non? Porque, bueno, a xente, claro, ten a súa perspectiva cada un, pero eu diría que historia. E a comunidade así en xeral? Historia, pero eu creo que algo máis todo o tema este de lendas, mitoloxía e todo iso, sí. Sí. De feito, teño feito votacións e estaría competindo a mitoloxía, incluso pois co tema de recomendar lugares para visitar, roteiros, eu pensei que sería máis deso. Sí, pero non, de feito, fai pouco fixen o grupo este que se crearon agora no Instagram, non? Fixemos unha enquisa e a xente, pois, eu creo que prefería máis incluso unha mestura, eu poñía lugares con lendas asociadas, entón escollen ese, pero se poñes lugares en xeral ou mitoloxía, escollen mitoloxía, sí. Pois que interesante. Sí. Iso, tamén falabas de que primeiro Facebook, despois Instagram. Agora mesmo estades presentes en prácticamente todas as redes, todo o que hai disponible en internet. Como é ese, porque claro, cada rede social ten as súas dinámicas, os seus formatos, tal, como é ese proceso de adaptación a cada rede que vos ides metendo? Claro, eu ás veces, bueno, ainda fago agora, pero ás veces o comezo, pois, simplemente a publicación para unha rede, copias, pegas no resto e xa está. Pero logo vas vendo que, claro, o Facebook, no noso caso, bueno, casi todos, non? Pois é un perfil máis adulto, non? Logo chegas ao Instagram, é un perfil máis un pouco, o sea, polo menos no noso caso vai dos 18 aos 35 anos, pero hai un pouco de todo. Logo, claro, Twitter é como que tens que meter cousas máis polémicas ás veces, porque entón vas un pouco pois, adaptando o contido. É certo que tocamos moitas redes, aínda que na práctica é imposible. Teño, de feito, eu creo que o TikTok é a rede que teño atravesada, que non dou, Sí. non dou e non... O sea, non dou porque non sei, non son capaz, ainda non teño, claro, tempo, non? Pero vas vendo un pouco pois, o perfil da xente, da idade, de onde é, o que máis reacciona, o que menos, o que máis che pide, entón vas adaptando un pouquiño, non? Entón, e é algo que hai que mellorar ainda, pero eu creo que vendo un pouco pois, o que mellor funciona e vas adaptando. De onde é maioritariamente o vosso público? De Madrid.
Todos son de Madrid, De Madrid, seguido hai aí unha pugna, sobre todo no Instagram, entre Vigo e Coruña, que se están, primeiro está Vigo, logo Coruña, logo máis seguinte pasa Coruña a Vigo e logo Barcelona. Sí, sí, e logo xa, bueno, Buenos Aires, Santiago e todo así, pero o principal é Madrid, a non ser que sexa TikTok, que no TikTok non sei por qué, é Burgos. Ah, bueno, mira, Sí, sí, sí. Algo que non entendo. Feito, eu non sei se foi nun dos vosos podcast que escoitei que tamén, eu creo que sí, que era un pouco random, o sea, que dun sitio que non esperabas, no sí, TikTok e sí, tal, sí. non? Sí, e a verdade é que xusto a raíz desa, ademais, fun ver, e xa non era Madrid, era Burgos. Ostras, que interesante. E se antes preguntaban por temáticas, agora pregunto por redes. Cal é a túa rede favorita? Instagram, Sí. sí, sen dúbida, Instagram, sí, sí, sí. Anos luz, para min persoalmente, polo menos, é máis, a xente máis agradecida, máis sana, coa que podes traballar mellor. E incluso que non sexa que teño máis seguidores, pero sí que coa que, vamos, a que mellor funciona e a que máis me gusta. Además, na que podes crear, creo eu, tamén, así moi personal, pero bueno, máis contidos de máis diferentes, entendo eu tamén. Sí, sí. E que as outras, Facebook tela un pouco, pois porque, bueno, porque xa que a tes, se tes unha comunidade potente, pois mantela porque funciona ben, non? Pero, claro, en Instagram podes facer reels, historias, ahora tes os grupos, esa dá moitas ferramentas, non, para traballar con ela. E da tua comunidade, cal pensas que é a favorita ou cal crees? Tamén no Instagram, sí, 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 tamén no Instagram. E despois tamén en que rede tedes así o público máis fidelizado? De que máis comparte, máis me gustas, comentarios... Pois o Instagram tamén, anos luz, porque é certo que logo o Instagram, igual que, sí, eu creo que igual que todas as redes, non? Depende un pouco, pois, os algoritmos, se non faz publicacións moi virais, pois xa mostranse moitísimo menos, é como que, bueno, están todas orientadas a que tentes pagar, non? Pero eu creo que é a que mellor funciona, sen embargo, non é a que máis seguidores temos, non? Pero, sí, é a mellor, en todos esos aspectos é a mellor e a que intento cuidar máis. De feito, é a que algunha vez tivéramos algunha publicación, non? Pois que borrara o Instagram e que, bueno, que amenazaba, que che podían pechar a conta, entón, claro, tes que ir con pés e plomo, porque, claro, agora é unha comunidade de 128.000 persoas que se te pechan iso, Sí, sí, vais abaixo todo, claro. Pensei que sería máis Facebook, ves? Que hai Facebook que igual, ou ser tamén a máis bella, de ter así a xente de... A min, non sei se este é polémico, non, pero é a que menos me gusta e é a que a comunidade de Orgullo Galego ten unha participación máis tóxica. Ah, sí? Sí, sí. A xente non ten... Bueno, sí, incluso máis que Twitter. A xente ás veces non ten filtro, incrépanse uns aos outros, entón tens que estar pendente ou fan comentarios sen sentido ou... Non sei, eu lembro que cando seguía con ela que a xente dicíame, pois é unha comunidade moi boomer, moi tal, como sigues con eso? Eu dicía, son tonterías, pero sí, notase, eu nalgúnas cousas noto a idade, como a xente canto máis adulta desvaloriza máis o que faz, non? Sin embargo, no Instagram valorando moito máis. Anda, pois que interesante eso. Bueno, tamén un dos temas así que tomaste bastante boom aí nos inicios foi o dos incendios do 2017, que aí foi, a verdade, onde crecestes bastante, gostastes bastante a coñecer. Porque, claro, chegastes a publicar hasta 20 post ao día falando do tema. Non sei como recordas ese momento, porque tuvo que ser unha carga de traballo enorme. Sí, e ademais nese momento, claro, tiñamos cada un o seu traballo, eu ademais nese momento ese traballo, eu ainda que estaba en Vigo, tiña que ir a Pontevedra todos os días, entón, claro, a xente empezou a protestar moito porque non se estaba falando dos incendios, pois especialmente nos medios galegos, non? E o que se falaba era moi pouco, entón empezamos a publicar algunhas cousas. Foi como un efecto chamada, eu sei que daquele momento un grupo de WhatsApp de brigadas antiincendios e veciños empezou a estenderse o tema, empezaron a mandarnos a publicar seguido, incluso tamén en Vigo, que houber tamén incendios que cercaran toda a cidade, pois tamén nos acercáramos para botar unha man, entón podías sacar algunhas fotos. Si, é como que a xente viu que estabas intentando cubrir un oco, non?
que non se cubría a nivel mediático. Entón, empezou a funcionar moi ben e cada vez máis, claro, houve un momento que non éramos capaces de atender todo, porque cada vez máis fora unha vaga de incendios moi dura. E que claro, tamén nese momento como que vos converteste na principal fonte de comunicación de medios, o sea, por encima dos medios tradicionais. Entonces, claro, non sei como ves esta lea que hai agora de que as redes están comendo os medios tradicionais. Eso, quero dicir, se tú realmente pensas que o teu traballo faz ben, que está ben e que é todo correcto, dache un pouco igual, non? O que poida sair noutros ámbitos. Que pasa? Que os medios de comunicación, algúns, polo menos, están moi denostados no sentido de que eso, non ven as redes sociais e todos estes novos xeitos de comunicación como unha oportunidade, senón como se fose algo que che vai afectar negativamente. Todo o tema da manipulación mediática, que hai moitísimos ámbitos da comunicación, eso provocou que a xente moitas veces queira informarse por outras vías. Entón, eu creo que eso é resultado máis dos problemas que se foron xerando no ámbito da comunicación. Entón, que como que buscan un inimigo alleo, non todo o mundo, quero dicir, hai moitos medios de comunicación que se están adaptando moi ben, non? Pero outros que ven eso como un inimigo externo cando realmente quizáis o problema poden telo máis a nivel interno, non? Eu creo que simplemente preguntarlle a xente que opina, como se filtra cara a poboación a información, sobre todo a nivel de actualidade, político, social, etc. E vas ver como hai posicións moi enfrentadas, non? Sí, é que ao final, claro, eu creo que aquí hai moita polémica, decir, sí, porque agora as redes, non sei que, eu creo que é bastante complementario, en plan, un medio tradicional, de prensa escrita ou que sexa, con un perfil de redes que faga un traballo similar. Sí, ademais, eu creo que van ter que adaptarse, non queda outra, é adaptarse ou morrer. Eso chegou todo para quedar, entón eu creo que é complementario o que ti podes facer a nivel de comunicación tradicional, como se viu facendo sempre, non? Incluso podes utilizar as redes sociais como para potenciar máis iso, darlo a coñecer, como que sexa un espazo para dar a coñecer o teu traballo. Entón, eu creo que totalmente de acordo, é complementario, non creo que sexa algo que sexa escoller unha cousa ou a outra, non? De todas formas, ti que traballas en redes, que consideras que poden aportar as redes sociais que non che pode aportar un medio tradicional? Ás veces eu creo que, un pouco polo que percibo, é como que a xente síntese que pode facer máis parte, non? Do que ti estás facendo, non? Pois mesmamente unha entrevista en Twitch, a xente síntese que como que teñen máis en conta, non? Inda que sexa só ler un comentario, unha pregunta, etc. E por unha parte, eu creo que un pouco polo que percibo, a xente ve que é máis bidireccional, non? Sin embargo, os outros formatos non. E que logo hai moitas cousas que son en directo, que é máis complicado ás veces de manipular a realidade, non? Ou incluso que tamén eu creo que estás máis exposto a que se faz algo mal, non? Que sí que a xente poida dar a súa opinión ou poda, digamos, facer unha crítica sobre o que ti faz. Entón, non sei, eu creo que sería eso, sobre todo. E vos agora, por exemplo, tedes unha página web, que é o Centro de Orgullo Galego, e aí dades a opción de suscribirse. A mí gustaríame que lle explicaras así á xente tal, pois un pouco como funciona isto, e tamén como xurdiu a idea esta da suscripción. Todo eso xurdiu porque no ano 2021 decidimos crear a página web, porque claro, iso é algo que sempre nos achacaba a Anxo, as redes sociais só están, pero igual mañá hai unha rede social que desaparece e temos o de Twitter, que non sabemos que vai pasar, non? Pero unha página web onde volcas o teu contido, pois é algo que vai quedar aí, en principio. Entón, de ter un espazo onde subir artigos de todo tipo, non? En ese momento queríamos dar un salto máis adiante, máis a nivel profesional, dedicarnos a escribir artigos semanalmente, con xente pois tamén botando unha man escribindo, con corrección de estilo e todo iso, non? Entón, todo iso queríamos pois complementalo coas redes sociais, coas directos de Twitch e con un apartado de suscripción. Un apartado de suscripción, pois eso, pois un pouco máis pequeno, non? Para a xente que podes apoiar todo iso ata un pouco máis grande.
O que pasa que, claro, puxémonos uns obxectivos que non os cumplimos, entón é como que logo hubo que baixar o listón, reconfigurar todo iso, non? E agora pois queda un pouco esas suscripcións, por unha parte, pois para pequenas empresas pois que queren aproveitar, non? Pois a comunidade que tes para dar a coñecerse, e por outra parte, pois xente pois que simplemente pois quere facer unha aportación para apoiar o teu proxecto, non? Porque sí que recibíamos moitos comentarios, como podemos axudarvos e tal, entón teñamos pois esa especie de Patreon, digamos, propio, que está aí, pero digamos que os inicios del eran que puderan soster todo o proxecto, non? Pero, bueno, non se acabou, entón hubo que reconfigurar todo. Claro, que aí quería chegar, de tamén saber un pouco como foi o resultado de sacar eso, unha suscripción, porque, a ver, a xente tamén creo que un pouco non sei a palabra, bueno, eso, que lle custa pagar por consumir contido, entón, bueno, entendo que non foi un pouco o esperado. Sí, e ademais eu creo que en Galiza, sobre todo a nivel, bueno, galego e todo iso, eu creo que non había demasiado, non? Entón é como que a xente, claro, nos pensábamos na nosa perspectiva, que a xente se apoiaba, difundía cousas, pedía publicar, facer artigos, animábamos a poder profesionalizar todo, non? Pero cando dabas o paso e pois igual querías que se comprometeran, entón é como que, bueno, eu creo que ainda non existe a sociedade nese sentido, non sei se en Galiza en máis sitios, pero en Galiza sí, ainda non está igual tan acostumada a iso, non? E logo que, bueno, que nós tamén pois fixemos cousas que non convenceron a xente, entón que, bueno, xa digo, a nosa idea era sacar artigos todas as semanas con xente, bueno, que se lle estaba pagando e seguir con iso, non? Pero non puido ser, entón agora xa o formato é distinto. E tamén tedes unha tenda aí con certos produtos. Tamén me gustaría saber un pouco como xurdiu a idea de facer unha tenda aí online e tamén os resultados. Pois a tenda online viña a ser un complemento, non, das suscripcións. É como que vamos ter as suscripcións, por un lado, que serían o motor do orgullo galego, e logo, por outro lado, a tenda online que fose complementalo. Que pasa? Que tampouco queríamos ter moitísimos produtos propios, non? Queríamos que fose un espazo de produtos a terceiros, pero, bueno, logo non foi saindo como esperado, tamén sacamos algúns produtos pois que non foron un desastre, o sea, funcionan moi mal, claro. Claro, agora eu penso e digo, quen vai comprar unha caneca de orgullo galego co logo corporativo, non? Claro, daquelas, pois, pensabas que sí. Entón, agora que funcionou moi ben foi a bandeira da Serea de Castelao, que sí que iso foi, xa levamos en 2 anos, sí, vendidas máis de 600 unidades, algo que saiu moi ben. Sacamos a bandeira da vaca en colaboración tamén co seu autor, non, que é Antón Lezcano, da Coruña, tamén pensando que íbamos a vender moitísimo máis do que ao final se vendeu, porque claro, é unha bandeira que colleu moito auxe a comezos de século, cando fora sobre todo o centenario do Dépor, que se sacaran esa bandeira para levar ao Bernabéu como reacción pois a bandeira de España co touro, pois que nesa final houvese unha galega propia, non? Que pasa? Que logo estivo como moitos anos sen tanta visibilidade e agora retomámolo, pero claro, eu polo menos o que detecto é como que a concepción que había a nivel social desa bandeira hai 20 anos xa non hai agora, entón, bueno. E un pouco así, eso o que nos vai funcionando ben son as bandeiras, nada, xa digo, quería ser un complemento, como un complemento das suscripcións, digamos. Non sabía que esa bandeira tiña ese significado. Sí, eu de feito tiña unha daquelas enmercara precisamente porque cando fora o centenariazo do Dépor co Real Madrid sacaran esa bandeira pois para ir ao Bernabéu mentras pois a afición do Real Madrid sacaba a bandeira de España do touro, a afición galega, pois o Dépor sacaba a bandeira da vaca. Ostras, que chulo. Sí, a verdade que sí, aparte xa se falaba daquelas, bueno, que os cataláns tiñan o do burro e todo iso, entón aquí hai que sacar algo e sacaron a da vaca. Así, tamén bandeiras, que diz que é o produto que máis se vende na vosa tenda, vos moitas veces en Instagram ou, bueno, nas redes, subides fotos que vos envía a xente ca bandeira en diferentes sitios do mundo. Cal foi así o sitio que vos enviaron que máis che sorprendeu ou o máis lonxano, non sei? O máis lonxano sí que nos mandaron fotos ou que mercaron, eu creo que foi
Paquistán, pero non tanto. Foi en Tierra de Fuego, na Argentina, pedironos ali varias bandeiras, logo pediron aquí en sitios como Rusia, Indonesia, Australia. De feito, pediran unha vez unha bandeira en Groenlandia, que eu, claro, dicía, canto vai costar, os gastos de envío ali e tal. Pero sí, temos mandado a sitios, incluso pois a Sudáfrica, é verdad, mandei unha bandeira da Serea a Irán e a Irak tamén, sí. E, moitísimos sitios que diste, ostra, e non sempre era xente galega. Onda? Sí, non sempre era xente galega. En algún caso eran coleccionistas de bandeiras tamén. No caso da Argentina sí que eran galegos, non? Pero xa digo, creo que eu tiña unha lista o ano pasado de máis de 65 países. Sí. Que borrada, tamén aí daste conta de a onde chegades, Sí, no, e ademais, e sitios nos que igual, pois que che teñen pedido, pero que igual ao final non piden porque os gastos de envío son moi caros, non? Pero si chegas a recunchos, eso tamén xente incluso de Rusia, de China, que che preguntan, ainda que sexan, en moitos casos, europeos, non? Pois que están vivindo neses países ou xente nativa, pero si, dache un pouco a dimensión pois a onde podes chegar, non? E tamén unha cosa que me gustaría tratar, porque me parece curioso, é que vos hasta fai relativamente pouco erades completamente anónimos, que nadie sabía quen estaba detrás de Orgullo Galego. Non sei por que decidistes mantervos aí ao marxen de non ensinarvos. Claro, a idea fundamental era que o que a xente coñecese fose Orgullo Galego, que fose esa a marca identificativa, non? Ademais, a min non me gustaba, nin me gusta moito a día de hoxe o tema das aparicións públicas. De feito, se daría para contar moito, eu de pequeno tiña moitísimo pánico escénico a un nivel de ter obras de teatro de pequeno e quedarte detrás porque tiñas moita vergoña, non? Entón, todo iso fundo traballando cos anos, pero ainda así non me gustaba. Que pasa? Que logo a xente como que che demanda un pouco máis, pois gustaríame coñecer un pouco quen está detrás do Orgullo Galego, ou cando empezas a dar charlas ou entrevistas xa tens que poñer a cara, cando decidimos lanzarnos a Twitch xa tal, entón é como un pouco que os acontecementos foron provocando pois que apareceras públicamente, pero nin a día de hoxe, por exemplo, tampouco, quero dicir, as principais publicacións non adoito seguir nelas, tampouco é algo que non me guste, pero que tampouco vexa que sexa necesario sempre, non? Eu creo que a xente identifica máis a marca que as persoas. Entón, podese dicir que decidistes despois como expoñervos máis que nada por tema entrevistas, tema de que queríades crecer, entonces claro, pois... Sí, de feito, a primeira vez que nos contactaron para unha entrevista, así foi no 2016, 2017, ainda nesas entrevistas hicíamos, eran persoas anónimas, non dicíamos nada, tal, pero a raíz, eu creo que foi no 2020, creo que foi, que nos contactou nos Televisión e nos dixo, que vos parece facer isto? E xusto como estábamos empezando a prepararse a relanzar o proxecto, dixemos, pois é o momento de sair públicamente, entón, Eu non sei se agora, porque claro, como estudaste tanto tempo aí ao marxen, non sei se agora, pois, non sei, a xente vos recoñece ou a ti che recoñece pola rúa, non sei. Desto día a día, así que, vas ao súper, vas a tal, eu creo que casi nunca, tal. Algúna vez isto que a xente queda mirando para ti e cuchichea polo baixo con outra persoa, pero, claro, a miña primeira reacción é mirarme, en plan, se vou coa camiseta manchada, pero no día a día non. Sí que logo en eventos, pois no entroido, festas ou cousas así, sí que a xente sí que ten vido a falar ou que che saúda ou cousas así e tal, e moi guai, claro. É algo que tampouco estás acostumado, non? Pero sí que, e a min ao principio chocaba un pouco. Eu lembro a primeira vez que me pediran unha foto e, claro, me dixen, podo sacar unha foto contigo? E digo, pero para que queres? Claro, e logo tiña que pensar, vale, polo de tal, non? Sí, tal, pero sí que, sobre todo, eu creo que te identifican máis en eventos moi concretos, non? A nivel cultural, festivais ou así. E pregúntanvos pola vosa vida privada agora? Non, en liñas xerais non. Sí que ás veces, dende que ás veces eu saco algunha foto coa bandeira, non? Nun sitio, se non mostras a cara, a xente te di, pero mostra a cara que total xa sabemos quen é e tal. Pero o que é a vida privada, non. Preguntan algunha vez, se tes formación, se temos formación sobre todo o tema de comunicación ou así.
Eso sí, pero si non demasiado. Eu que un pouco que detecto é que a xente interesalle eso, o que é máis a marca, a comunidade que as persoas, non? E a min é algo que me dá tamén máis tranquilidade. Bueno, sí que unha vez faláchelo con Gabi, que vos entrevistar a Gabi, é que en Twitch a xente sí que ao principio vos preguntaba se erades parella, Anxo e ti. É verdade, sí. Sí que nos teñen preguntas. E houve unha vez que fixéramos unha publicación dicindo mañá desvelaremos se somos parella ou non, unha cousa así. Sí, pero sí que preguntaban. E algunha persoa pregunta, non? Que formación temos, de onde somos e que preguntan moito. Eso tes que explicarlo seguido, porque logo cando metes algo sobre, non sei, de fútbol do Dépor, se te están tachando de vigués, e logo metes a semana que ven algo ao revés, xa te tachando o contrario, entón tes que dicir, no, pero que mira, un somos de Coruña e outro de Vigo e tal, sabes, pero bueno, non moito. Si, aí nese caso aí salides ben, porque como unha de cada tal, Claro. non hai discusión, non vos poden dicir nada. Bueno, eu teño que dicir que eu son de Pontevedra. Orgullosísimo. Agora estou en Vigo pois por situacións da vida, pero son de Pontevedra, pero claro, como levo tantos anos en Vigo, pois sí que sirve un pouco, pois claro, a veces meto unha cousa do Dépor, empezan a chamarme de todo e digo, que son de Vigo e tal. Pero bueno. E outra cosa que tamén me chamou moita atención é que tanto ti como Anxo sodes neofalantes. Non sei, eu pensaba, na miña cabeza, erades galegofalantes de toda a vida, e cando me enterei de que erades neofalantes, pois a mí chamou a atención. Non sei, a mí gustaría máis saber, pois, no teu caso particular, claro, non sei, por que decidiches mudar a túa lingua? Pois, sí, eu efectivamente son neofalante, aínda que na miña casa, non, pois os avós e todo iso falaban galego, e que me educaron en castelán, aínda que no instituto pois sempre tiven a sorte de recibir moitas aulas en galego, e cando fun collendo conciencia a nivel político no instituto, tamén fun pois coñecendo outros ámbitos a niveis sociais, no que estaban ligados pois onde o galego era un piar fundamental. Entón, esa toma de conciencia provocou que pouco a pouco fose falando máis galego, tamén a nivel persoal, pois con miña parella tamén, como ela é galego falante, pois falamos galego dende o comezo, logo cos meus amigos, fun pouco a pouco así, non? Ata o día de hoxe. Entonces a ti entendo que che educaron en castelán. Sí. E a escola tamén era en castelán ou...? En primaria, máis castelán que galego. En secundaria, dependía o curso, pero había máis galego que castelán, sí. E era un caso extraño, non? En Pontevedra, ademais. Pero sí, houve cursos pois, que igual o 70% dos profesores falaban en galego, sí. E como foi ese proceso de cambiar de lingua? Porque eu entendo que non debe ser fácil pois, cambiar a tua lingua materna, a tua lingua primeira. Sí, e iso que xa digo, eu como me criei cos meus avós, claro, sempre son galegofalantes, entón recibía o galego continuamente, non? Pero nos meus amigos no meu entorno pois sempre falábamos en castelán. E cando decidín dar o paso, pois primeiramente, claro, fundo facendo por etapas, non? Donde me sentía máis cómodo. Primeiramente pois nos espazos aos que eu empezaba a chegar algunha vez, pois centros sociais ou así na cidade, pois xa comecei a falar galego, logo tamén comezaba a ir ao fútbol, pois tamén coa xente falaba en galego. Logo xa pois cando me mudei a estudar a Vigo un ciclo, pois aí dixen, bueno, como son todos os compañeros van ser novos, pois eu vou chegar e vou falar galego porque ninguén sabe o que eu falaba antes, non? E fun eso, pois o ciclo, éramos 20 e galego falante éramos 2, eu unha rapaza que era do Rosal. E aí empecé a falar galego e a verdade é que, claro, ao principio pensaba que sendo os únicos que me iba a custar moito máis, pero non, ao contrario, tiven incluso un apoio moi guai do profesorado e fun así pouco a pouco, por etapas. E como reaccionou un pouco o teu contorno a ese cambio, cando xa, falanches galego para todo o mundo? En liñas xerais, ben, realmente non tiven problema. Así que, ao principio, custábame, incluso cando xa levaba anos falando galego, non? Isto que atopas un compañero de clase que levabas 9 anos en ver, 10 anos en ver, claro, cando ti estabas con el no día a día falabas castelán e de golpe xa estás falando galego. Entón, ao principio, custábame isto de incluso me saía o castelán e tal, pero logo non, xa me correxía e xa ben, pero en liñas xerais, ben, nunca tive un problema. Nunca tomaches ningún comentario de por que ahora de repente falas galego?
No meu entorno máis inmediato, nunca, nunca. Logo, igual, pois, desto de internet ou de calquer cousa que che din, pero ti non falas o galego de sempre, tal, falas un galego normativo e tal, és neofalante, bueno, pero non, eu creo que non, tería que pensar ben, pero eu creo que non, salvo algún comentario no día a día de... Pero xa non só porque sexas neofalante, sino pois porque falas galego, pero do resto non. Moi ben, a verdad. E que foi o que máis che custou a hora de cambiar a túa primeira lingua? Claro, eso, sobre todo coa xente que tiña contacto toda a vida, pois de golpe mudar de idioma, non? Pensaba que o que máis me iba a custar era o de pensar en galego no día a día, non, pero eso non, porque eu incluso cando falaba no instituto ou no colexio en castelán, facía sempre os apuntes en galego, non sei por qué, foi algo que me quedou, entón é como que lía moitos libros, desto típico para que che deran máis puntos ao final do trimestre, lía moitos libros en galego, entón eso, nese sentido non me custou nada, pero sí que mudalo coa xente que toda a vida sí que che coñeceu así, de fora, eso sí que me custou. E xa vou indo acabando por xa a última parte, que ti, agora dades charlas en colexios, en institutos e demais. Non sei, basicamente, gustaríame saber un pouco de que tratan estas charlas, que temas tratades. Pois a charla principal dende o ano pasado foi sobre o galego e redes sociais. Entón aí, falolles un pouco do que é o orgullo galego, como naceu, o que foi acadando, non? Mostrarlles tamén a outras persoas creadoras de contido, a evolución do galego en internet dende os anos 90, con pequenos, dende o nacemento de portais de información, a Galipedia, ata o día de hoxe, para que se vese un pouco o que foi avanzando o galego ao longo dos últimos 20-30 anos. Falolles tamén as charlas que facemos en Twitch, mostrolle datos das nosas publicacións, de outra xente, estadísticas, entón, sobre todo van un pouco orientadas a demostrar que o galego non é un atranco en redes sociais, que pode xerar contido en lingua galega de todo tipo, mostrolle tamén vídeos e TikTok de xente que non necesariamente ten que falar do galego, e que podes facer de todo tipo e chegar a moita xente, non? Entón, vai orientado sobre iso, porque, claro, hai moi pouco coñecemento e logo sí que lles custa un pouco, dicir, ostras, pero a mí sempre me decían moito ao principio, vos seguro que comprades seguidores, eso non é real e tal, pero como tedes tantos seguidores en galego, non? Entón, mostrarlle que hai moita máis xente, algunha que xa viu aquí, que ten moitísimos seguidores que fai íntegramente en galego. E os rapaces que, os que ides nos institutos e tal, coñecen a conta de Orgullo Galego? O que é de 16, sobre todo, cara abaixo, moito menos. Sempre hai dúas, tres, catro persoas, pero igual ao resto da clase non. E claro, eu entendo, non? Porque con esas idades, cando tes 13, 14, 15 anos, igual temas máis, digamos, culturais, sociais, etc., interesanse un pouco menos, non? Pero logo xa o que é o bacharelato e de aí para adiante sí que coñecen moita xente, pero en liñas xerais coñecen moi poucos en galego, non é algo que se só por orgullo galego, non? Si, dinche, o digo cho eu, se lle preguntas algo de música en galego, as tanxugueiras, pero é o máis popular, non? Pero fora de aí non tanto. Non teño moito coñecemento de redes en galego, entonces? Non, moi pouco. É algo que... Pero xa non só as persoas o alumnado que fala castelán. Eu teño ido a institutos onde o 95% do alumnado é galego falante, onde se confirma, non? Que eles o seu tempo pasan sempre coas redes sociais, pero logo que coñecen moi pouquiño en galego. Agora sí que empezas a ver que cada vez un pouquiño máis, non? Pero, xa digo, moi minoritario. Entón, eu tamén, co profesorado sempre les facilito un PDF con contas de TikTok, de Instagram, de YouTube, de Twitch en galego, mostrollas para que vayan coñecendo, non? Porque nese sentido, a verdad que o tema está moi precario. Que pena, Pensei que non sei, que coñecerían máis, sobre todo o tema TikTok, que está tan de moda e tal, e hai bastantes creadores de contido en galego en TikTok, sí que me sorprende que haxa tan pouco... Si, é certo unha cousa, é que cando logo mostras un vídeo, a mí me pasan, por exemplo, moito con Gabi, de primeiras non o citan, pero cando pos o vídeo, digo, sí, ese, tal, e claro, sobre todo cando vas
a idades máis pequenas sí que algo van coñecendo, pero pregúntase, pero saenche vídeos en galego algunha vez no TikTok, sí, tal, sí, no día a día, bueno, ás veces, non, pero non, é como que non o teñen tan presente no seu día a día, non, pero eu sí creo que pouco a pouco está a facerse un traballo moi bon en moitos ámbitos, van coñecendo máis, pero bueno, creo que ainda queda moitísimo camiño por percorrer. E a ti que é o que, xa que estás indo bastante a institutos e tal, que é o que máis te sorprende da mocidade de hoxe en día? A ver, hai algo que, bueno, que di moita xente, non, de maior idade, que non, que a xente a día de hoxe está a xente somente despolitizada, pasa de todo, non lle interesan, están todo o día que si cos TikTok, que si non sei que, e eu vexo que é xente, simplemente, que rapazada, pois que está adaptada pois ás ferramentas que existen a día de hoxe, igual que noutras xeracións usábamos outras ferramentas, pero que sí que teñen conciencia, non, do que hai a nivel social, non? E logo, eso, pois, pensa que se fan sempre eses comentarios, non? De que agora xa non se loita como antes, eso. Agora, é como sempre eses comentarios negativos sobre eles, pero, sin embargo, cando vou e falo con eles, sí que vexo unha conciencia en xeral a nivel social de saber o que hai, o que sucede, no contexto no que vivimos, e todo iso. Non vexo. Hai excepcións, non? Pero sí que vexo unha conciencia, pois, non digo maior ou menor, pero un pouco na liña do que foron as xeracións anteriores, non? Porque iso sí que en algúns institutos comentan os rapaces nada, que claro, hai algúns profes que din que agora non coñecedes nada porque daquelas, non, sí que coñecíamos e síntense un pouco como que lle están, claro, empezas a falar con eles e, diste, joder, a xente 14, 15, 16 anos é consciente de moitas cousas, non? Simplemente que igual, pois, non sei se está dando as ferramentas necesarias ou así. Sí, que esa é unha crítica que recibe moito os rapaces de hoxe en día que como que pasan de todo e que todo lles dá igual e non ten por que ser así, vamos. Claro, de feito, eu hai uns días que fixera aí un tema do Xabarín Club, non? Da situación do debuxo en galego nos 90 agora, claro, e a xente dicía, non, que claro, a xente a día de hoxe non ve debuxos en galego, non lle interesa a música en galego, porque nós antes no Xabarín tal, claro, eu dicía, pero que daquelas nós non era que fósemos máis listos, tiñamos as ferramentas, a xente tiñamos na televisión, tiñamos no instituto, todo iso, se a rapazada a día de hoxe non se lle dá esas ferramentas, van a estar educados co que hai no seu entorno, non? Entón, é como que antes todo foi mellor e a día de hoxe fatal. Sin embargo, estamos a día de hoxe vivindo un boom, pois eso, pois, da música en galego e todo iso, non? Que tamén hai que valorar. E xa para ir terminando, a min agora gostaríame saber, volvendo un pouco ao principio, de todos os contidos, esta pregunta é complicadiña, de todos os contidos que publicastes ao longo destes anos, cal é do que ti te sintes máis orgulloso? Eu creo que das publicacións que son temáticas pois sobre o Entroido, sobre o San Xoán, sobre defuntos, todo iso. Eu creo que son as cousas que coa que a xente mostrou máis cariño, porque sobre todo unha que nos últimos 2 anos que me fixo moita ilusión e é que empezamos a publicar todo o tema este das ervas de San Xoán, de como se facía, e moitísima xente enviando fotos, gracias a vos recuperamos isto en casa, eu lembraba que de pequeno facía con a miña avó, pero xa non o facía, e moitísima xente enviando fotos, entón todo o que ten a ver coas tradicións faime moita ilusión porque a xente pois tenche en conta, non? E está servindo pois como un impulso moitas veces pois para que recuperen pois o que facían de pequenos e que logo pois para circunstancias que sexan non o facían. Entón eu creo que é iso, todo o que está aportando, digamos, coñecemento a xente, eso, poder descubrir un pouco máis, pois incluso do teu pasado que tiñas esquecido, eu creo que é iso, sin dúbida. E a mí agora tamén me gustaría saber un spoiler aquí que nos fagas de que nos espera en Orgullo Galego, próximos proxectos. Pois, vou empezar outra vez con Twitch, aínda que non un futuro, non un novo proxecto, non, pero levaba parado dende San Xoán. Agora vou empezar a finais este mes, relacionado precisamente co tema de defuntos, aí cunha rapaza que
que toca, bueno, sobre todo o tema da mitoloxía, todo dos cruceiros, todo o tema dos petos e ánimas, etc. Eu vou empezar por aí e logo xa cara máis adiante estou aí preparando novas cousas para a tenda online que ainda non teño moi claro porque estou perfilando e tamén para a página web. Moi ben, moi ben. Pois imos entón xa ca última parte que nós ao final de cada podcast facemoslle 5 preguntas aos creadores de contido. Entonces vouche facer as túas, que a primeira de todas é dinos algo que os teus seguidores non saiban de ti. Tiña que ter traído estas preguntas preparadas porque vi nas outras, pero esquecime completamente. Entón, pero algo, porque xusto me pasou hoxe o mediodía e é que non me gustan nada as verduras. Así, en xeral, en concepto, porque moitas veces subo, que sei, temos unha foto de algo da horta, mirade isto da horta, que saboroso, non sei que, e logo non o como. Cando digo que non me gusta ninguna, agora obrígome un pouco, pero eso non me gusta nada. Eu creo que pode ser eso, ou tamén incluso que a xente pregunta, non? Pero non teño nada de formación en cuanto a comunicación, o sea, eu estudiei traballo social na UNED, integración social e todo iso, pero non teño ningún tipo de formación en comunicación. E iso é moito mérito, o sea, que sen ter formación, pois mira, aí estás. Eso sí, vou aprendendo, sempre lendo, pois vendo cousas para tal, intentando facer cursos e todo iso, pero ainda non, nese sentido, non teño esa formación reglada, digamos. E a seguinte é, cal é o teu creador de contido favorito? Así en xeral, non? En xeral, sí. Pois eu diría, polo menos, o sea, non é que teña un que destaque, non, sobre todos, pero si hai un que me gusta moito, que eu sigo, estou sempre pendente dos seus vídeos, que saen os xoves o domingo, que é un home que se chama Javiercho, que ele é vasco, pero vive en China dende hai 10 anos, está casado cunha rapaza chinesa, entón mostran China ali, eles son youtubers, e mostran cos seus vídeos pois o que o día a día en China, turismo pola China máis profunda, falanche das distintas linguas que hai no país, de cultura, pois de todo, non? Da actualidade, e é de unha perspectiva como moi persoal, non? Pois agora colleron unha furgoneta e van coa familia pois percorrendo toda a China, mostrando sitios descoñecidos, e encántame porque, claro, a mí gústame moito, non? A cultura a eslava, pero tamén a oriental. Entón, estás descubrindo algo que de outro xeito antes era imposible, non? Entón, para min é sin dúbida, eu creo que o meu preferido, sí, porque sempre os xoves e domingos teño aí a notificación posta para ver os seus vídeos. E deses contidos que sube sobre China, que foi así o que máis te sorprendeu? É que habería moitos, pero un que me sorprendeu moito é como mostran, porque a súa parella, pois, será en torno a 35, 36 anos, a evolución do país en 20 anos, como claro, eu teño 36 anos, a miña xeración, eu de pequeno tiven de todo, pero ela dicía que ainda estaban empezando a ter televisión a color, ou incluso que non tiñan moita xente un baño propio na casa, e cousas así. De golpe agora, todos os servizos, todos os produtos, unha tecnoloxía super avanzada, non? E iso sorpréndeme moito porque o que viviu esa xeración da miña idade ali é o que aquí viviron, digamos, pois igual os nosos avós. Pero ali durou moito máis, entón hubo un salto de nivel de vida en moi pouco tempo salvaxe, non? E o ten contado, pois, a nai da parella desta rapaza, non? Que cando ela era pequena, pois que igual cobraban $2, $5, e que agora pois xa están con salarios en 1.000 euros, 1.500, depende un pouco a rexión. Entón sorpréndeme porque eso, incluso pois no ano 2000, pois había xente con salarios de $50, $60, e agora pois esa xente ten salarios de 1.000 e pico euros, non? Entón sí que me sorprende porque eu, claro, concibo esas cousas pois máis en xeracións anteriores. E a seguinte é, xa era un favorito, pois ora ao contrario, un creador de contido que che caia mal. É que, a ver, hai cousas, moitos que non me gustan, entón non os vexo e xa está. Sí que é certo que hai un co que non trago, e é por un motivo. Bueno, é Roma Gallardo. E non trago, por qué? Porque o seu contido está feito en base a tentar
ríxe e humillar a outra xente, ridiculizala. Sobre todo nas entrevistas estas que facía pola rúa. Entón, hai xente que fai cousas que non me gustan, pero bueno, o vexo xa está. Pero ele sí que, ás veces, cando me saía, miraba, e claro, dedicábase pois a humillar ou buscar a persoa que vai dar bueno, pois, un comentario pois, que nese sentido, dese tema, ten menos formación e, sen embargo, logo hai outra persoa que si lle dá un comentario bo, pero eso non o publica e mete outro, e que, eso, sobre todo, busca un pouco ridiculizar a xente. A min non me gusta. Nada de nada. E despois, un creador de contido que pensas que este igual algo sobrevalorado? Ou unha temática tamén? Claro, a min a temática esta todo de influencer, de Instagram e tal, de... Claro, o sea, quero dicir, non? Se a xente o ve, pois, bueno, supoño que porque lle gusta, porque fai algo interesante, pero hai xente que ten 700.000, 1 millón de seguidores, 2 millóns de seguidores, e que non está mostrando así nada, que o seu día a día, que non ten tal, dis, joder, outra xente que fai un contido super currado non ten ese tal, ou, por exemplo, eu o Xocas, eu non sabía quen era, pero nunca vira nada dele. Hubo unha vez que vi unha entrevista que lle fixera este o Jordi Wild, foi. E foi-me interesante a entrevista. Entón dixen, vou ver o que fai e tal, porque o tipo nesa entrevista eu penso que dixera que tiña meses de cobrar 70.000 euros un mes. Eu dixen, hostia, o que igual cobro eu en 3 anos, 4 anos cobra este tío nun mes. E fun ver, e cando vin o que facía, dixen, madre de Dios, pero como pode ser isto e tal? Entón dixen, joder, non digo que non sexa entretido o que poida facer ás veces, pero é que está sobrevaloradísimo. Pero, bueno, se hai xente que o consume, non vou criticalo. Sí, claro, claro. E a última xa, por muller a guinda, que é cantos cartos estás no banco? Pois, a ver, eu teño na conta, teño unha conta de aforro, e logo teño, o sea, dentro da mesma conta teño un peto de aforro, non? Que aí teño cartos que é intocable, eso é para unha urxencia, por si hai algo, teño aí un colchón. E logo teño a conta común do día a día. Non sei se ten que ser o total ou o total, valgo o total. Pois na común, como agora xa paguei alugueiro, facturas e todo eso, pois debo de ter 600, 700 euros. E na outra, pois andará, exactamente non me lembro, pero creo que andará sobre 14.000 euros, máis ou menos. Moi ben. Pero iso por si acaso. Sí, para deixala aí por si... Sí, é para por si acaso, que non toco nunca, a non ser que un mes me ceda gastando, que pois me ingreso un pouco a final de mes e logo cando volvo a cobrar, pois volvo a ingresar na... Pero iso está moi ben, ter eso, verdade? Sí. Pois nada, hasta aquí foi o podcast de hoxe, Borxa, espero que che gustara, que pasaras un bo rato aquí con nós. E nada, nós acabamos este podcast tamén, espero que a vos tamén vos gustara e vémonos no seguinte. Chao!